Esta é a miña casa. Non é moi grande, pero ten moita horta. Ah, tache moi ben. Oh, o trofeo da Copa da Costa de meu abuelo está brillando. Que ministerio. Que dis, oh? Sí, a Copa da Costa que ganou meu abuelo co Zas. Pero como vai ganar o Zas a Copa da Costa? E ti que dis si ten un equipón? Pero polo micrófono de Jalloso, non é unha Copa da Costa. Aparta, inútil. Esta vaise con mamá. Deixa aí o trofeo, que é o único recuerdo que teño de meu abuelo. Pero que dis, home? Isto non é un trofeo. Sí que é. Meu abuelo no seu lecho de muerte díxome: teu tatarabuelo ganou este trofeo e deixoulo a teu bisabuelo. E teu bisabuelo deixoumo a min, véndocho. Así foi. Entonces eu, como teño dous, a ver? Hostia, pero ten moitos máis títulos co Celta de Vigo. Pero nós polo menos xogamos a UEFA e vós vedela por televisión. Teño moitos defectos, pero ser do Coruña non é un deles. Estas son as bolas do dragón, hai sete en total, e se as xuntas todas, podes pedir o desexo que queiras, incluso que volva ao supermartes. Pero isto quen cho cree, Bulmiña? Hostia, mas sí. Ves, incrédulo da Virgen, xa cho dixen eu. Eu vou pedir que lle revento un collón a todos os corruptos que hai neste país. Verás como así non nos tocan máis os huevos. Pois éche un deseo cojonudo, jeje. E ti que pedirías se puideras? Eu? Si, home, que pedirías a ver? Eu pediría algo que fixera que o mundo fora un lugar mellor. Por exemplo, que nunca máis houbera resaca. Guau, que altruista eu prefiero máis ser vengativa. Veña, dama, que total ti non a sabes buscar. Os collóns. Veña, home, que se ma das deixo que me toques unha cacha. Pero ti crees que lle podes dicir a un neno de 8 anos de tocar unha cacha? Chuparasma polo menos. Pero ti que dis, animal? Pero estás mal da cabeza. Era unha broma, muller. É que unha xa non sabe que pensar. Os nenos de agora estades medio locos, andades cos painers e máis todo. Veña, dame a bola. Non, que podo pedir con ela o que queira. Merda, non cho tiña que haber contado. Veña, pois se non ma queres dar, por que non me acompañas a buscalas? Vale, pero como facemos? Quen leva o coche? Levo eu, pero co gasoil imos a medias. Está moi servicial, non sei se non me quererá roubar. Jata. Pero bueno, se leva ela o coche. Veña, vale, acepto o trato, pero non me roubes, eh? Ojalá che puidera prometer. Necesito un medio de transporte. Tractor no, o helicóptero de Esperanza Aguirre tampouco. Aquí o teño, a moto dos motorratos. Aparta, que te podes majar e luxerme a moto. Aí vai. Tapain. O que? Pero nos da Citroën saben isto. Saben que se pode construír así un vehículo cunha cápsula na máis. Pero talle pagada a xente parada, vai haber moito desempleo. Pero queres deixar de esbardallar e subir na moto? Non me fío eu da moto esta, voi dar os toquiños. Parece sólida. Pero queres deixar de pintar a mona e subir na moto? A sus órdenes, mi general. Mi má! Dios, xa non che importou para nada como era un radar aí abaixo. O que? Pero como non me avisas antes, animal? Ai, che son Joquiño, non che quería dicir antes, pero cheiras a niño de bubela que tira pa atrás. Haberá que pegarse un baño. Pero si aínda me bañei o día do bautizo. Pero aínda non te botaches unha auga desde que te bautizaron. Eu pensando que nos seguía un camión de porcos, e mira quen era. Eu recordo que había que desnudarse, era o único que me acuerdo. Veña, pasa pa aquí e a limparse ben detrás das orellas e na rajaña do cu. Aí voi! Pero queres tapar as túas vergonzas, animal. Como? Así? É que me pirola estou orgulloso, non é unha vergonza. Así que isto di que se chama xabón, eh? Éche unha novedad pa min. Si, home, si, e boa falta che facía. A ver despois se dou posto pelo pa arriba outra vez. Que non hai mellor gomina que a merda, eso sábeo todo o mundo. Mira, así que ben, estás máis limpo que as arcas do Deportivo. Ata aquí outra loucada dobraxe da Telejaita. Non olvidedes compartilo con todos os vosos amiguiños, a ver si cada día somos máis. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós.